Moi bo día a todos e a todas. Benvidos e benvidas a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno. Saudamos a todos os membros da corporación, así como a aqueles que se atopan en conexión telemática. Moi bo día, señora Martínez, señor García e señora Delso, así como ao personal municipal que nos acompaña, señor secretario, señor interventor e xornalistas acreditados e resto de asistentes na tribuna do público. Asunto número 1. Bo día, pero lugar disculpar a doña Mónica Martínez Lema, que non pode asistir ni personalmente ni telemáticamente. Punto primeiro, pronunciamento do Pleno sobre a urxencia da sesión. Ben, neste caso imos proceder á votación sobre a urxencia desta sesión. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada a urxencia. Asunto número 2. Aprobación do expediente modificativo 1/2021 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de créditos, relación de investimentos e do anexo de subvencións nominativas do orzamento 2021, prorrogado do de 2020. Moitas grazas. Neste punto tráese a este pleno a aprobación do expediente M1/2021 co informe que consta da documentación adxunta. Téñense presentado no día de hoxe unha serie de enmendas por parte do Grupo Municipal do Partido Popular e por parte do Grupo Municipal da Marea Atlántica. A vista do contido das mesmas e das baixas orzamentarias que se propoñen, solicitado o criterio dos técnicos municipais, esta presidencia acorda inadmitir a trámite esas enmendas toda vez que afectan a un presuposto, a un orzamento prorrogado. Non se pode determinar neste momento o seu grado de execución toda vez que non está liquidado. Concretamente, nas partidas que se propoñen como baixa non está ou non se sabe neste momento se están en execución, se teñen sido executadas. Algúnha delas incluso afecta a contratos en vigor, o que podería dar ou concurrir unha causa de ilegalidade toda vez que afecta a dereitos xa adquiridos. Ademais, a responsabilidade na que se incurriría ao votar unha proposta deste xeito toda vez que a inmediata entrada en vigor do acordo proposto non daría lugar a un trámite de alegacións, repito, coa eventual responsabilidade. Dito isto, iniciamos o pleno. Ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal. Una cuestión de orden por el tema de lo que se acaba de comentar, de no aceptar las enmiendas. Unha cuestión de orde sobre a orde do día ou sobre a decisión? Sobre el aceptar o no aceptar las enmiendas. O sea, sobre ni siquiera debatirla, o sea, ni siquiera poder votarla. Sí, non, vamos a ver, a decisión da presidencia é esta, se inadmiten a trámite, polo tanto, non van ser votadas, poderán os grupos municipais expoñer as súas posicións nas quendas correspondentes. Non há lugar a máis debate sobre este asunto, Sí, pero me señora gustaría que se pronuncie el secretario, porque hay antecedentes en este salón de plenos. El INCE, por ejemplo, que es la baja que nosotros damos, no se ha ejecutado porque no tenemos la ejecución del presupuesto, no se han hecho las transferencias. No ha habido fiestas de agosto, no está gastado el dinero. Me gustaría que el secretario se pronuncie, como ha hecho en otras ocasiones, donde se han admitido enmiendas a los presupuestos.
Señora Gallego, repito, a decisión é da Presidencia quen ordena o debate e, polo tanto, esta Presidencia acorda inadmitir a trámite esas enmendas. Terán vostedes a súa quenda para expoñer os argumentos que consideren oportunos. Señor Laje, ten a palabra. Sí, perdón. Moitas gracias, señora alcaldesa. Momento, señor Bo día Laje. a todos e a Momento, todas. señor Laje. Disculpe, un momento. Señora García. Sí, en relación á cuestión de orde, tamén me gustaría que constara en acta. Nos creemos que estamos amparados polo Regulamento Orgánico Municipal. Perdón, señora García, eso non é unha cuestión de orde. Vostede poderá expoñer no seu turno, igual que o resto de voceiros, as súas posicións. Bueno, o que si me gustaría solicitar é que se nos trasladen os informes que avalan a inadmisión de emendas cando eso está amparado polo Regulamento Orgánico Municipal. E existen precedentes abondos e suficientes neste pleno de emendar asuntos que se traen a debate e incluso deixar orzamentos descuadrados, ter que tramitalos despois, algo que non acontece coas emendas presentadas. Entonces, entendemos que se está cercenando un dereito dos grupos municipais neste sentido. Ben consta a súa opinión, señora García. Señor Laje, o seu turno. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos, membros da corporación e a todas as persoas que estén asistindo por vía telemática a este pleno extraordinario. Estamos diante dun modificativo de crédito que presentamos hoxe respondendo ao compromiso que a nosa alcaldesa Inés Rei ten co tecido asociativo desta cidade. Este pleno ven a demostrar que este goberno cumpre co que anuncia e que hoxe este Concello está en disposición de aprobar as achegas municipais ao terceiro sector antes que o ano pasado. E, por suposto, antes que noutros exercicios nos que o orzamento non se aprobaba definitivamente ata ben entrada a primavera. Os convenios nominativos son a fórmula posta en marcha fai xa varias décadas por anteriores gobernos municipais para respaldar o traballo das entidades que prestan uns servicios inestimables nesta cidade. Este modificativo finánciase tamén con 10 baixas de crédito por unha suma total de 833.315 euros, baixas que non afectarán o normal desenvolvemento da actividade municipal, xa que proceden de partidas que xa non van a ser necesarias empregar para facer fronte a gastos que estaban previstos no orzamento do 2020, pero que despois de ser axustados, os contratos que entran en vigor non precisan dese importe, senón de un pouco inferior. A presente proposta de convenios nominativos ten un enfoque eminentemente social, tal e como demandaban todos os grupos representados nesta corporación. Así, propónse un incremento de case 700.000 euros só nos convenios estrictamente vinculados á área de benestar social. Incremento que ten como fin fortalecer a capacidade de resposta das entidades sociais nun momento especialmente delicado, marcado polos efectos da pandemia que estamos a vivir. É dicir, incrementamos casi 700.000 euros máis nos convenios adicados á política social, fortalecendo a capacidade de resposta que teñen as entidades, sendo conscientes de que nos tocou vivir un momento ben difícil. E sendo conscientes tamén de que os servicios sociais municipais son un exemplo claro de compromiso de políticas progresistas e de estar pegados á realidade e próximos àqueles que nada teñen, pero que precisan do auxilio do Estado en forma de concello. Porque o Estado, o máis próximo que percibe calquera cidadán do Estado, é a labor dos concellos. Neste caso, de forma singular, e xa de fai moitos anos, con especial incidencia nas políticas sociais, que son unha bandeira que este Concello ten a gala de defender dende fai moito tempo. Tamén neste mandato e da man da nosa alcaldesa. Aínda que a área de benestar social é a máis reforzada con esta proposta, tamén se recollen novas achegas municipais para a mobilidade, a cultura, a educación ou o medio ambiente, buscando dar resposta no reparto dos fondos municipais ao amplo abano de servizos prestados polo rico tecido asociativo da Coruña. Son preto de 6,3 millóns de euros que chegarán a case 200 asociacións de toda índole, cantidade da que máis da metade destínase a accións de carácter social. A necesidade de ampliar a financiación de ditas entidades baséase na capacidade de resposta inmediata das asociacións,
cunha axilidade á hora de actuar con inmediatez, coa que moitas veces a Administración non chega a contar por dificultades que todos coñecemos e tamén porque non é tan áxil nin tan rápidas como algunhas entidades do terceiro sector. Negalo sería negar a realidade na que vivimos e creo que se debe de facer política sendo conscientes de que hai que ser útiles e, sobre todo, hai que ser conscientes da realidade que nos tocou vivir. Aínda que as achegas municipais ao terceiro sector, sobre todo no ámbito social, acadan a cifra máis elevada da historia deste municipio, 3,8 millóns de euros a entidades de carácter máis social, hai que recordar que son convenios que, desde logo, non están pechados a novas incorporacións, pero son os convenios que hoxe dan resposta a esa urxencia da que falaban aquí moitos grupos ao longo do último mes e medio. Son convenios que van a dar resposta ás necesidades da meirande parte dos meses deste ano. Queda por diante tamén a aprobación de novos instrumentos que podan axudar a mellorar a relación entre as administracións, o terceiro sector e facilitar a reactivación económica e o combate social dos efectos da pandemia. Hoxe traemos aquí unha proposta que non é pechada, é unha proposta de urxencia, dando resposta precisamente a aqueles que decían que íbamos a chegar tarde. Quero recordar a historia dos últimos anos, e na historia dos últimos anos, a maior parte das veces, os convenios aos que se fai alusión entraron en vigor moito máis tarde. Cando había orzamentos prorrogados, ou incluso o ano pasado, acordando un orzamento no mes de decembro, pola propia mecánica e pola propia situación administrativa, a entrada en vigor se produce uns días despois do que se producirá neste caso. E tamén xustificar, e non evitar o debate, xustificar por que se fai pola vía de urxencia e por que se fai facendo uso dunha cláusula excepcional recollida na Lei de Facendas Locais. Primeiro, non é novidoso. Xa o fixemos para os convenios que se introduciron no modificativo do ano pasado. Non sei se hai alguén que poida decir que hoxe a pandemia se ten superado ou que temos millores indicadores que cando aprobamos os convenios o ano pasado. A vía é a mesma. A urxencia, como mínimo, é a mesma ou é maior. Polo tanto, que poñamos en mans das entidades todos estes instrumentos e estes recursos non é ni máis ni menos que sexamos coherentes co que xa fixemos todos e todas, formando parte deste salón de plenos, xa fai moito tempo. E, por último, nesta exposición inicial, decir que o Goberno lle tería gustado ter recibido esas achegas que hoxe os grupos teñen formulado, porque, lóxicamente, habería tempo a estudiar a viabilidade económica por parte dos servicios, tal como figura no informe feito pola Oficina Orzamentaria. E hai cuestións que non son menores. Isto é unha entrada, este modificativo ten unha entrada en vigor inmediata. Polo tanto, calquera alteración sobre o que se vai a votar leva consigo unha responsabilidade, como ben decía a nosa alcaldesa. Unha responsabilidade que cuantifica económicamente sin coñecer o respaldo orzamentario que hai nas aplicacións. É dicir, non sabemos o crédito que hai, non sabemos as obrigas que están recoñecidas e, polo tanto, hai unha incertidume evidente. Pero que, ademais, o mecanismo e a forma de facelo non é esta. A forma de facelo é doutro xeito, propoñendo altas e baixas, podendo estudiar detidamente se eso se adapta á realidade do orzamento e, polo tanto, acordando. O Goberno ten manifestado e reitera a disposición e a disponibilidade para escoitar as propostas que teñan os grupos. Por que? Porque se farán novos modificativos.
E nesos modificativos estamos dispostos a valorar e a estudiar aquelas aportacións que sempre son ben recibidas. Polo tanto, frente a unha visión, digamos, cerrada, aquí o que hai é unha visión aberta. Hai, por un lado, unha actuación de urxencia. Creo que se escoitan a sí mesmos, levan repetindo durante un mes e medio que eran urxentes, agora non lle parecen urxentes, pois as mismas propostas que teñen formulado ás 9:30 da mañá do día do pleno, puideron formulalas perfectamente dende o lunes, martes, mércoles da semana pasada, e non chegaron. Pero, en calquera caso, o Goberno o toma como un enriquecimento e, polo tanto, como algo positivo. É dicir, hai ideas, hai propostas e vai a ser receptivo. Xa lle adiantamos que o Goberno ten a man tendida para chegar a acordo con todos os grupos que queiran chegar a acordo. É dicir, isto non é un non, isto é o que xa lle temos dito. Sentarnos, falarémolo, veremos as posibilidades que hai e a marxe que hai co orzamento prorrogado e co posible remanente. Temos tamén pendente, e o veremos mañá, o impulso ao plan de reactivación, e os recursos, como vostedes saben, non son infinitos, o cal o que habrá é que definir ben esas propostas. Propostas que, lóxicamente, tendo en conta o momento no que se foron achegadas, non puderon ser estudiadas, pero que estamos seguros, dada o coñecemento que teñen, porque formaron parte dos anteriores gobernos, do tecido asociativo e da realidade da nosa cidade, van a ser ben recibidos e, polo tanto, non descartamos en ningún caso que unha parte sustancial e relevante desas propostas podan ser tidas en conta. Polo tanto, en vez de velo en negativo, trasladar unha mensaxe positiva e unha idea positiva, creo que toda a contribución está ben achegada e, en calquera caso, o que non podemos é incurrir nunha falta de responsabilidade a hora de tramitar mal unha modificación destas características. Creo que todos somos conscientes da urxencia, porque así o levan dito todos os grupos, e das necesidades das entidades sociais. Agardamos que todos os grupos estén de acordo en que esas entidades necesitan canto antes estos convenios e convidámolos, como non pode ser de outro xeito, a acordar un novo modificativo onde todas esas propostas que teñan poidan ser achegadas o antes posible. Polo tanto, desde hoxe mesmo, si teñen estas, incluso si teñen novas propostas. En esta primeira intervención, nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos o turno de debate. 8 minutos na primeira quenda, 4 na segunda. Señora Faraldo, ten a palabra. Bo día, señora alcaldesa, concelleiros, concelleiras, persoal da Casa, prensa e veciñanza que nos sigue por streaming. Bueno, vou empezar dicindo como cheguei, polo menos, ata aquí. Por un lado, existiron encontros previos cos grupos municipais aos que estos, declarado pola Meirán de parte deles, acudiron de boa fe e dos que esta concelleira non escrita non ten coñecemento hasta a posteriori, pero ademais sin saber nin as conclusións nin o tratado en detalle nesos encontros. Xa manifestei no seu momento que entendo o escenario no que me atopo e tamén o equilibrio das forzas existentes, pero ainda así hai cuestións que parecen de mera cortesía política e ao meu humilde entender estas están sendo eludidas. Así as cousas, me atopo nunha mesa informativa convocada con menos de 72 horas de antelación na que se adxuntan un paquete de documentos entre os que están un expediente de créditos, anexo de subvenciones nominativas con descripción de transferencia e finalidade das subvencións, un informe de baixa, un informe de proposta, un estado de execución, liquidación de orzamento, memoria da alcaldía, informe de intervención. E me fan dudar da miña capacidade porque son consciente de que non vou a ser capaz de asimilar toda esa información no prazo que se nos dá, menos de 72 horas en fin de semana. Recalco fin de semana porque eu creo na conciliación familiar.
O achaco, ademais, aos meus propios límites, a limitación dos recursos cos que conto, tempo de dedicación como concelleira, medios, etc. É dicir, me boto nas miñas costas as deficiencias cos que acudo a esa mesa e a este pleno. Pero este aquí que chego a esa mesa informativa previa a este pleno extraordinario, por certo, desa mesa sai a convocatoria para hoxe tamén con menos de 48 horas de antelación, digo, chego a esa mesa e, para a miña sorpresa e certa subida de ánimo, vexo que non é unha cuestión achacable ás miñas limitacións, sino que a queixa generalizada é generalizada porque a premura injustificada e a velocidade a que nos vemos empuxadas impide o correcto e desexable tratamento dos temas, por outra parte, dunha enorme relevancia para terceiros. Temas que son, nin máis nin menos, que concesión de créditos extraordinarios, suplementos de créditos e baixas por anulación. E a tesitura é, alo menos, incómoda. Porque se non recoñecemos a urxencia, parece poñernos nun brete, nun trampantoxo. Parece que rexeitamos a negociación para a aprobación desos convenios tantas veces demandadas. Pero aprobar deste xeito acelerado supón, por outra parte, unha irresponsabilidade inducida por quen non establece con tempo e forma os debidos e necesarios prazos para o análisis correcto de toda a información a tratar. Unha vez máis, temos que tirar aquí do mantra sí, pero non así. Recoñecemento da urxencia, pero non das prisas. Aquilo que decía o emperador romano Augusto aos seus axudantes: apúrate, pero lentamente. Que, aínda que soe contradictorio, recolle moi ben Benito Pérez Galdós nos seus episodios nacionales con aquela frase de Fernando VII: vísteme despacio, que tengo prisa. E, aínda que non son eu de monarcas, si me parece axeitada a expresión para o caso. Porque neste pleno de hoxe vanse decidir cambios importantes de créditos que aumentan significativamente, pero máis aínda unha serie de recortes en outros convenios e anulación dos mesmos que sobrepasan os 200.000 euros. E na situación actual estamos obrigadas a fiar con fío moi fino, ademais de ser unha precipitación indesexable cara a quen temos a responsabilidade de aprobar ou non estes créditos, por pequeno que sexa o peso, como é o meu caso. Tamén é unha falta de consideración non só para os concelleiros e concelleiras da oposición, entre as que me conto, senón, e isto é o máis importante, para as asociacións e organizacións afectadas. E aquí é onde teño que determe antes de pronunciar o meu voto. Porque, ademais, pola porta da urxencia, cólase todo un rabaño no que se mezclan churras con vellinas parecendo todo o mesmo. Neste sentido, queremos destacar a nosa resistencia á utilización perversa dos convenios nominativos. Estos deben estar en permanente cuestionamento, sendo utilizados só como fórmula de aplicación en cuestións moi xustificadas e excepcionais, como poden ser moitas das que atenden a entidades sociosanitarias, sector no que se fan tarefas máis complicadas de asumir para as administracións por cuestións de competencias e limitacións. Polo tanto, entendemos desde Podemos Coruña que a figura dos convenios tense que restringir ao que define a naturaleza dos mesmos, a natureza dos convenios nominativos, para aquelas entidades, proxectos e programas que non se poden abordar desde as administracións, evitando caer na tentación do uso político das mesmas. E deste xeito, aproveitamos a ocasión para manifestar a nosa inclinación indudable pola concurrencia competitiva. Abogamos porque, a parte dos orzamentos que correspondan ás liñas de subvencións, sexan en concurrencia competitiva, para que todas as entidades teñan acceso en igualdade de condicións aos cartos públicos, evitando as posibles e perniciosas redes clienterales nas que pode chegar a caer o goberno de turno. Os convenios nominativos teñen ese doble raseiro e abusar deles non deixa de ser sospeitoso de manter esa porta aberta. Que non se entenda que estamos pedindo pechar convenios, cortalos, sin antes ampliar liñas de concurrencia competitiva que os sustitúan. E que era polo que hubiéramos apostado, insistindo que existen causas razoables en sectores, como xa mentei, os sociosanitarios, onde entendemos que se justifican estes convenios. Pero isto ten que ser unha excepción e non a regla. Actualmente, o peso da cuantía dos convenios nominativos é maior que o das subvencións por concurrencia competitiva. Entendemos que isto é unha disfunción e a nosa vontade é que oscile a balanza
para cambiar a inclinación da mesma. Deixo outros argumentos para a miña segunda intervención. Gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, como é habitual, quero saudar o público que está seguindo este pleno. Non sei se de xeito presencial, porque dende aquí non vemos a tribuna. Nese caso, saúdos e tamén saudo a todo o público que o este seguindo a través de streaming. As traballadoras e traballadores do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e os membros da corporación. Pero permítanme un saúdo especial ás hostaleiras e hostaleiros que hoxe ás 12 concéntranse no Belisco, convocados pola plataforma Xostalería para demandar un plan real de rescate para o sector. Para eles, todo o noso apoio. Entrándose en materia, comezo adiantando que o BNG vai votar a favor da aprobación deste expediente e vai no facer por responsabilidade, non porque non haxe aspectos que non nos merezan crítica, e moito menos porque esteamos de acordo co xeito en que se negociou e tramitou esta modificación. Ou se prefiren que o exprese doutro xeito, imos votar a favor para apoiar as entidades sociais, non para apoiar o goberno municipal. O señor Laxe Tuñas sabe cal foi a actitude do BNG dende o principio. Non demandamos grandes modificacións no anexo de subvencións nominativas. O que demandamos foi celeridade na aprobación dos convenios. Pensemos en entidades que fan un traballo insustituível e máis coa que está caíndo, entidades, por exemplo, que teñen que manter unha estrutura para a prestación de servizos sociais ou sociosanitarios, entidades que teñen traballadores ao seu cargo e que sen apenas outras fontes de ingresos levan 2 meses agardando pola aprobación do convenio. Non vai ser o BNG, dende logo, co seu sentido de voto, o que lles cause un prexuizo maior. Pero somos críticos. Esta modificación chega tarde, mal e arrastro. Permítame que argumente o porqué facendo un pouco de memoria. Vostedes, en resposta a unha pregunta do BNG en pleno, anunciaron que ian prorrogar os orzamentos de 2020. No debate daquela pregunta, xa lles advertíamos de que unha das consecuencias negativas da prórroga era a súa afectación aos convenios, xa que son acordos entre as entidades e a administración local que pola súa propia natureza non son prorrogáveis. Lembra en que data foi o debate no que anunciaron a prórroga dos orzamentos, señor Laxe? Foi o 1 de outubro de 2020. O vindeiro luns fanse 5 meses. Tivemos que agardar 5 meses dende aquel anuncio para que os convenios chegasen a pleno. Sinceramente, non o entendemos. No pleno do 14 de xaneiro volvemos preguntar sobre esta cuestión. Daquela responderon que asumían o compromiso de que os convenios entrarían en vigor a última semana de febreiro. E desta volta sí que cumpriron. O problema é que xa sabemos como. Recorrendo o subterfuxio do artigo 177.6 da Lei de Facendas Locais, que contempla que, cito textualmente, os acordos das entidades locais que teñan por obxecto a habilitación ou suplemento de créditos en casos de calamidades públicas ou de natureza semellante, de excepcional interese xeral, serán inmediatamente executivos. Non imos abrir un debate xurídico sobre o recurso a esta vía, por moito respeto que nos merece o interventor que manifestou a súa discrepancia. Pero, como dicía antes, non entendemos que ao final tivesen que recorrer a esta vía. Como é sabido, discrepamos da decisión do seu goberno de prorrogar os orzamentos. Pero se optaron pola prórroga, o mínimo é que se tivesen aplicado a hora de facer os deberes para minimizar o impacto negativo desa prórroga. E pese a que non hai modificacións sustanciais respecto do anexo de subvencións nominativas do exercicio anterior, resulta que houbo que esperar a fins de febreiro para que por vía de urxencia veñan a plenos convenios. E, mentres tanto, nin tan siquiera se teñen iniciado os traballos para facer posible un novo presco. Acaba de convocársenos agora a unha reunión mañá da Comisión de Facenda. Non entendemos esa lentitude.
Se o apoio ao tecido social da cidade e aos sectores máis afectados pola pandemia non encabezan a orde de prioridades do Goberno neste contexto, cal son entón as súas prioridades? Por iso, como dicíamos ao principio, o BNG vai votar a favor para apoiar as entidades sociais, non para apoiar o xeito de facer as cousas do Goberno municipal, pois continuamos a criticar a súa falta de dilixencia. O noso sí, ademais, é un sí condicionado. Entendemos que o que se nos propón é aprobar por vía de urxencia os convenios máis apremiantes. E non imos dificultar, insisto, a súa aprobación para non causar un prexuízo ás entidades. Pero creemos que é necesario abordar o antes posible unha nova modificación dos orzamentos. Unha modificación necesaria para reforzar as políticas que permitan facer fronte ás consecuencias sociais e económicas da pandemia. É necesaria tamén para ampliar os convenios, incrementando recursos e incorporando a máis entidades. Pois hai entidades que solicitaron convenios e non están incluídas no anexo de subvencións nominativas que figura nesta modificación orzamentaria e outras que sofren unha diminución de recursos respecto do pasado ano. É necesario tamén acelerar a convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva. Hoxe na Xunta de Goberno deuse un paso no que afecta ás entidades deportivas. E hai que axilizar dunha vez por todas a negociación do novo Presco. En definitiva, abordar unha nova modificación dos orzamentos, acelerar a convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva, axilizar a negociación do novo Presco. Esas son as nosas demandas. E gostaríanos que houvese, por parte do portavoz do Grupo do Goberno, un compromiso expreso nese sentido. En definitiva, do que se trata, dende o noso punto de vista, é de paliar con estas medidas que estamos propondo as consecuencias negativas de ter optado por prorrogar os orzamentos de 2020 en vez de elaborar uns novos orzamentos adaptados ás exixencias da actual situación. Esta é a posición do BNG e nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, bos días. Sinto moito empezar a miña intervención manifestando a máis enérxica protesta da Marea Atlántica, cando é un día que debería ser de celebración, de acordar suplementos e a quedar convenios, acordar os apoios do Concello, as entidades do terceiro sector que están facendo un traballo en primeira liña nun momento de pandemia en aqueles lugares onde non chega a administración. Ese debería ser un motivo de celebración. En realidade, estamos aquí queixándonos xa non só de que determinadas entidades non vayan recibir ese apoio, porque non se admiten as emendas, senón que estamos vivindo un manifesto deterioro dos dereitos e das garantías democráticas aquí da oposición. Empezo, pois, cunha enérxica protesta que me gustaría que constara en acta, do mesmo xeito que me gustaría que constara en acta a solicitude de criterio do señor secretario xeral do Pleno, a ver como pode ser que unhas emendas que están amparadas polo Regulamento Orgánico Municipal e que, ademais, tiveron o cuidado de non afectar a créditos comprometidos e, polo tanto, non teñen unha inviabilidade técnica de cara ao funcionamento orzamentario, porque son inadmitidas por un criterio absolutamente discrecional da alcaldía. A Marea Atlántica manifesta que vai buscar amparo legal ali onde sexa e que realmente a cuestión non vai quedar aquí, porque se xa é grave que realmente determinadas entidades e determinadas asociacións se queden sen un apoio que nos consideramos fundamental, tan grave é tamén que se implementen estas prácticas absolutamente caciquiles que xa empezan a ser habituais neste salón de plenos e que cercenan de maneira radical os dereitos de participación da oposición. Nos non vimos aquí, señor Lajetuñas, a levantar a manciña, nin somos palmeiros nin palmeiras de ninguén. Eu xa aviso que isto non vai quedar aquí. Efectivamente, a forma de facelo é outra, señor Laje. A forma de facelo é, antes de que remate o ano, empezar a deseñar uns orzamentos que son aínda máis importantes nun momento de crise, de emerxencia social e de emerxencia económica. A forma de facelo é pactar un anexo de convenios que entre en vigor o día 1 de xaneiro. Esa é a forma de facelo. Pero este goberno se negou a facer uns orzamentos por non negociar coa oposición. Outra mostra máis do seu talante democrático e dialogante. A forma de facelo, cando non se conta con uns orzamentos actualizados e en vigor, é, polo menos, parchear.
polo menos, aprobar e traer a pleno un modificativo que recolla o anexo de convenios e que recolla as urxencias máis importantes para que a Administración poda funcionar plenamente. Eu non sei se se dan conta de que estamos a 5 días de que empece o mes de marzo. E a 5 días de que empece o mes de marzo estamos sen orzamentos de crise, ou seja, xunto con Ourense, a Coruña é a única cidade que se negou a elaborar uns orzamentos e se negou o Goberno municipal. A 5 días de que comece marzo están os convenios en aprobar. A 5 días de que comece marzo non conocemos as medidas de reactivación económica e a 5 días de que comece marzo se inadmiten emendas que tiñan como único obxectivo ampliar o anexo de convenios. Ampliar o anexo de convenios. Porque a Marea Atlántica dixo en todo momento que nunha situación de crise e de emerxencia a que están facendo fronte as entidades que aquí parece que son as únicas que funcionan, o esforzo do Concello ten que ser maior. E esa proposta que fixemos aí xa 2 semanas foi desbotada polo Goberno municipal, que presenta un anexo de convenios como se o estiveran pagando do seu peto. Realmente, non é unha cuestión, un anexo de convenios que chega tarde, que é insuficiente e que non cumpre a misión para o que se preveu. A verdade é que estamos fartos de que o Goberno de Inés Rei nos faga anuncios históricos todas as semanas, non? Onte o cumio do Porto era histórico, pero tamén era histórico este anexo de convenios. Era o máis xigante, o máis rápido, o máis áxil, o máis eficiente, lo nunca visto, histórico. Aquí o único que é histórico é a cacicada e a perda de dereitos democráticos. Isto é o único que é histórico. O anexo de convenios nin é áxil, nin chega a tempo, nin é suficiente, nin é o mellor anexo de convenios que necesitamos nesta situación de pandemia. O anexo de convenios chega a un pleno extraordinario, a unha semana do pleno ordinario de inicios de mes. Ben, de súpeto entraron as presas, entraron as urxencias. A proposta que se presentou estaba pechada e en vez de levala a semana que ven a un pleno ordinario, resulta que se adianta unha semana para non perder un titular. Porque ese é o xeito de funcionar deste goberno, é o titular. É o titular. É a propaganda, é o histórico. Aquí todo é histórico, pero resulta que estamos a 5 días de marzo e estamos sen un orzamento actualizado, sen un anexo de convenios, sen unhas medidas de reactivación económica e sen a mínima negociación para que os cambios orzamentarios que vostede vai propoñer a semana que ven sexan apoiados aquí polos grupos. Este é o xeito de tratar a oposición. A oposición da que vostede depende para que as súas modificacións orzamentarias vayan sair aprobadas. A impresión que nos dá é que despois do fracaso de onte estrepitoso, non? Eso sí que é histórico, no cumio histórico, fracaso histórico, no que non só non se condona a débeda da autoridade portuaria, senón que se condena efectivamente ao Porto a seguir pagando intereses abusivos. E lembremos que a autoridade portuaria xa lle pagou 40 millóns de euros a Puertos del Estado e non comezou a amortizar nin un só euro do crédito que hipoteca os peiraos. Nin un só euro amortizou e vai seguir pagando intereses. E, ademais, garantindo eses pagos vía rentabilización de activos, é dicir, en Román Paladino, vendendo terreos, se é necesario. Excelente éxito histórico. Tampouco entra o tren a Langosteira, nos resultados do día histórico de onte. Un tren necesario para rentabilizar un peirao nunha comarca afectada precisamente polo fin do carbón, é dicir, nunha transición forzosa, enerxética. Entón, se lle condena a non poder buscar outras vías de desenvolvemento, que existen, pero resulta que aquí tampouco é necesario. Excelente éxito histórico. E para tapar o ridículo histórico, resulta que neste pleno hoxe, outro ridículo histórico. Insisto, non temos orzamentos, non temos parches, non temos as medidas de rescate e reactivación económica, non hai diálogo, a todas luces non hai. A todas luces non o hai. Non hai tampouco respecto aos dereitos da oposición. E nos preguntamos por qué. Por que un goberno que está tendo semellantes dificultades de xestión evidentes, dificultades de xestión, a alcaldía non chegou a executar o 50% dos seus orzamentos, benestar social, madre mía, a execución de benestar social, poderíamos continuar. Un goberno que ten estas dificultades de xestión desbota a unha oposición que o que trae é propostas e ánimo de aprobar asuntos. Hoxe se podería aprobar o anexo de convenios por unanimidade. Por que o fan así? Non o sabemos. Pero, bueno,
os seus cálculos terán. Eu o que lles podo dicir, e vou acabando con isto, é que isto non vai quedar aquí. A Marea Atlántica non vai tolerar que se cercenen estes dereitos que nos entendemos que están recollidos no Regulamento Orgánico Municipal, e que nos parece unha moi mal xeito de afrontar unha pandemia. E ata aquí chega a miña intervención. Muchas gracias. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias, señora Rey. Yo, de verdad, presume de dialogante, que bueno, ya vimos ayer que no dialoga ni con el Gobierno del Estado, porque el resultado de la reunión histórica, pues sí que fue un fracaso histórico, pero bueno, no es el asunto, que me parece de suficiente envergadura y sobre todo muy importante por lo que aquí se ha decidido, y es incumplir el reglamento orgánico municipal por parte de la alcaldesa. La alcaldesa tiene la potestad de organizar el pleno, de incluir asuntos en el orden del día, pero no de incumplir el reglamento. Yo le estoy pidiendo que se pronuncie el secretario. Tenemos el número de concejales suficientes, estamos en un pleno, yo creo que en este momento, para saber si se está cumpliendo o no el reglamento. Otras veces el secretario dijo que el pleno es soberano para votar lo que quiera. Yo tengo aquí el anexo del estado de ejecución del presupuesto que nos han dado a fecha 12 de febrero de 2021. No sé si han transferido al INCE el 100% de su crédito desde el día 18. Lo dudo. Capítulo 4, transferencias corrientes de 30.724.000 euros. Tienen 29 millones en capítulo 4. Al INCE no le han transferido el dinero en fiestas, porque si ya, además de la sardina, que tiene más dinero, ha costado más de lo que le dan a la cocina económica o al banco de alimentos, y a los hosteleros que se manifestaron el otro día, después de hacerse la foto la alcaldesa, en la propia sardina, y no tengo nada en contra de la escultura en sí misma, sí del momento y de la oportunidad, pues si le han transferido ya el 100% al INCE, es que es para caerse para atrás. Lo dudo mucho. Las fiestas son en agosto. No está ejecutado. El dinero del INCE está disponible. Capítulo 2, gastos corrientes. 121.420.000. Obligaciones reconocidas, 10 millones. Es que no está, de todas las partidas que se señalan, no está ejecutado. Esto es que yo ya alucino con el bloque. Es ya casi lo que más me sorprende. Porque que el bloque, en semejante atropello de no aceptar enmiendas de otros grupos, diga que va a votar a favor, eso es que les han incluido los convenios que han pactado, serán 2 o 3, y dicen, no vamos a bloquear, no vamos a impedir que se aprueben los convenios con las entidades. ¿Cómo van a impedir si son 2? Lo de siempre. Su voto no es decisivo. Aquí, con quien tienen que pactar y demostrar el diálogo, que está muy bien, y yo creo que ahora mismo lo que nos piden los coruñeses es unanimidad, y estos convenios se podían haber traído a este salón de plenos por unanimidad. Sí he de reconocer y decirle al señor Laje, como le he dicho, el 18 de enero, en una reunión que tuvimos hace más de un mes, que quedó en presentarnos un borrador. Un borrador es un documento, ya lo dice la palabra, es un borrador, no es un documento cerrado. Iba a presentarnos un borrador para que aportásemos. Bueno, yo lo que le pedí es que incluyese, obviamente, los convenios del Presco, que ahora dice que es que incrementan un 20% los convenios sociales. Incrementan 0. Ya estaban incluidos el año pasado, no en el presupuesto inicial, sí en el definitivo. Vale. Entonces, nosotros, nuestra intención, a pesar de que están en minoría, a pesar de que no cuentan con los votos suficientes para aprobar este documento, estos convenios que presentan, han abusado de la buena voluntad y han dicho, claro, ¿cómo van a votar en contra de los convenios? Van a salir igual. Y ahora limitan, no. O sea, es que ya no sé ni cómo definirlo. Los derechos de los concejales de la oposición a presentar enmiendas. Los prohíbe. Esto es una dictadura, en toda regla. Pero en toda regla, porque hay precedentes y hay actas en este salón de plenos en todos los gobiernos. Claro, con mayoría absoluta se votaban y no salían, pero es que no la tienen. Que le pregunten a la Marea, se les descuadró el presupuesto y se aprobó y lo tuvieron que cuadrar.
perdón, y lo tuvieron que cuadrar con el informe del secretario y no pasó nada. Lo tuvieron que cuadrar después porque, claro, vamos a imaginarnos que alega un ciudadano a un modificativo y este señor dice, oiga, que yo me tienen que pagar mi sentencia, pero no va a decir de dónde tienen que dar de baja el dinero, digo yo. Será el gobierno local el que tenga la responsabilidad. Nosotros lo pusimos muy fácil. Muy fácil. El INCE no pueden decir que está ejecutado. Es que no lo pueden decir. Que hacemos un receso y que se haga un informe rápidamente. No pueden decirlo. Pero claro, prefieren manu militari. Dispongo y ordeno y mando. Convenios, 6 enmiendas. Total, 400.000 euros del INCE. Las fiestas son más de 1 millón de euros. Dios lo quiera y ojalá que podamos tener unas fiestas normales como todos los años porque se haya terminado la pandemia. Pero ahora mismo no es la prioridad. Entonces, nosotros proponemos, enmienda 1, los convenios, 9, por ejemplo, que dan de baja, que estaban el año pasado en el presupuesto inicial, los dan de baja. ¿Por qué dan de baja? Pues dijeron en una comisión de deportes que es que van a concurrencia competitiva. A mí no está la concejala de deportes aquí, no puedo explicarlo, pero me explicarán cómo se garantizan unos convenios en concurrencia competitiva. Esas entidades tienen 0 euros. Pues nosotros proponemos incluirlos. Ya estaban. Y proponemos incluir algún club más, como Esgrima Coruña, bueno, los que nos han solicitado, y aumentar alguna cuantía. Comercio, 96.000 euros para las asociaciones de comercio. Se cargan 50.000 del plan de dinamización comercial. En un momento en que el comercio lo está pasando fatal, el peor momento. Política social, pues mire, subirle a la cocina económica, al banco de alimentos es lo que no nos dejan votar, por ejemplo. Eso es lo que no nos dejan votar. Fíjese, son 97.000 euros en total. ¿Eso o las fiestas? No, las fiestas y la sardina. Empleo y promoción económica, 12 suplementos de créditos. La ciudad que peor se comporta, son 60.000 euros, nada más. En educación pedimos un convenio con la Federación de Padres de la Concertada, porque creemos en la igualdad, en la libertad y por el mismo importe que tienen los colegios públicos. Y una enmienda de cultura para 2 asociaciones, Donaire y Fundación Rogelio Groba. No dijo la alcaldesa que lo propone como candidato al Premio Princesa de Asturias de las Artes. Pues que mejor que darle un convenio. En total, 430.000 euros para entidades sociales, culturales, de empleo, de deportes de esta ciudad, en lugar de dedicarlo ya a las fiestas. Y yo hago una última observación y bueno, para que conste en acta. Quiero que tan pronto termine yo, solicito un informe del secretario, después de mi intervención. Un informe verbal, un pronunciamiento, porque se ha pronunciado en multitud de ocasiones. El secretario general del Pleno. Si el secretario le impide pronunciarse, repito, aquí hay antecedentes, siempre ha dicho que el Pleno es soberano, que las enmiendas están previstas en el reglamento y que se votan. Otra cosa es que salgan o que no salgan. Esto es una auténtica dictadura. Si no permite que el secretario haga ese informe porque entendemos que la alcaldesa lo tenemos clarísimo, que está incumpliendo el reglamento al no dejar votar, nos vamos a levantar y nos vamos a marchar. Que conste que eso supone una abstención. No vamos a votar en contra. Nosotros sí que no vamos a impedir que se aprueben los... porque entendemos que son necesarios y obviamente no vamos a votar en contra, que sería lo que habría que hacer por esta dictadura y este atropello a la oposición. Esta no es buena voluntad, esto no es voluntad de diálogo. Nos abstendremos, pero marchándonos de este salón de plenos por este atropello que es impresentable y sin precedentes. Nunca en la vida, tanto que yo critiqué a Xulio Ferreiro por sectarismo, en la vida. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Señor Laje, o seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Nos imos a abandonar tamén o salón de plenos porque tamén solicitamos Non ten a palabra. o criterio do secretario. Ten a palabra. Tiene que pedir permiso para salir. No, digo, si no podemos escuchar la opinión del secretario, pues nos vamos. ¿Puede hablar el secretario o no?
Vamos a ver, estamos no medio do debate. No, pero es que no vamos a... Es que nosotros, para debatir y saber lo que se va a votar y debatir sobre lo que se va a votar, queremos que se pronuncie el secretario ahora. Y si no, nos vamos. Tendría que haberse pronunciado antes de empezar, cuando lo pedimos. Sí, dígame. Estamos no turno de intervencións e agora me toca a min exercer o turno. Non sei se é procedimental... Pero miren, vostedes teñen a capacidade de pedir os informes xurídicos que consideren oportunos conforme ao regulamento. Pero es que quien tiene que pedir los informes es el gobierno, porque es quien ha decidido saltarse el reglamento. Yo solo digo una cosa, ¿hay que votar las enmiendas o no? Solo pido la opinión del secretario. Si no, se van a admitir. Pero yo quiero el informe del secretario, la opinión del secretario. Mire, señora Gallego... Pues hacemos un receso y que lo haga por escrito el secretario. Pero vamos a ver, un momento, por favor, señor Laje, por favor. Vamos a ver. Es una maniobra de Laje. Ben, a presidencia decidiu, por favor, ao inicio do pleno expliquei cal era o motivo para que non se debateran ou para que non se votaran esas enmendas. Non é preceptivo un informe xurídico sobre este asunto. Non é preceptivo. Non é preceptivo. Vostedes teñen a capacidade, como concelleiros desta corporación, de solicitar os informes xurídicos que estimen procedentes polos cauces oportunos. Neste caso, hai unha decisión da presidencia. Non se admiten as enmendas a votación polos motivos expostos. Estamos no turno de debate do asunto. Gracias, señora alcaldesa. Un momento, señor Jorquera. Vamos ver, eu respeto total e absolutamente a decisión de ausentarse, pero dado que houve alusións directas, entón o que permitiría que se me permita replicar a alusión directa antes de que abandonen o... Non? Pues Nada. Poden abandonar o salón. En calquer caso, pois, que non se entenda como unha descortesía as críticas que vou facer ao Partido Popular, pese a que o Partido Popular non este presente. Que non se entenda como unha descortesía, por como unha alusión directa, e agora non está presente para responder á alusión. Ben, continúa o debate. O turno do señor Laje. Solicito aos servizos municipais, por favor, que pechen a porta que deixaron aberta aos concelleiros, se é posible. Moitas grazas. Cando queira, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Gustaríame comenzar polo turno de intervención da señora Faraldo. Señora Faraldo, vostede fixo alusión a que non lle gustaban os convenios nominativos, centrouse niso e lle parecía que debían de restringirse. Entendo que opta máis pola vía da concurrencia competitiva. Teño que decirlle, en primeiro lugar, que dado que entendo que vostede procede do mismo tronco común que o da Marea Atlántica e, polo tanto, son corresponsables dos 4 últimos anos de goberno, é unha pena que toda a teoría que teñen non a aplicaran durante 4 anos, porque, desde logo, non percibimos que tiveran cambiado ningunha inercia deste Concello en torno aos convenios nominativos. Mais ben, continuaron co vazquismo ao que vostedes aluden moitas veces para casi todo. Ás veces é pre, e despois é pos, e ás veces é neo. Pero, en calquera caso, pouca coherencia. Agora ben, si teño que decirlle, e aproveito tamén que suscita esta cuestión, para anunciar que o Concello da Coruña, por primeira vez na súa historia, vai a ter un plan estratégico de subvencións que agardamos presentar ao longo do ano 2021. E tamén unha orde xeral de subvencións. Porque
a min sorpréndeme moito as grandes preocupacións que teñen en torno aos convenios, ás subvencións, e, sin embargo, cando tuveron responsabilidades de goberno, non foron capaces, en 4 anos, de dotar a este Concello dunha orden xeral de subvencións. Sabrá vostede que este Concello se rise subsidiariamente, lógicamente, aparte de ter en conta a legislación xeral do Estado, a Lei Xeral de Subvencións, por unha ordenanza específica no ámbito dos servizos sociais que se aplica de forma supletoria en moitas ocasións ao carecer dunha ordenanza xeral de subvencións. Pois xa lle digo que presentaremos unha proposta de ordenanza xeral de subvencións en línea coa normativa máis avanzada e tamén un plan estratégico de subvencións que deberían de ter todas as entidades locais, pero que en Galicia, se non me trabuco, non chegan os dedos dunha man para contar o número de entidades locais que teñen un plan estratégico de subvencións. Por lo tanto, vamos a procurar, ao mellor, non ter unha teoría tan potente como a que vostede desplegou, pero unha práctica, dito isto, digo yo co máximo afecto, e ademais valorando que a súa crítica en ningún caso persigue obstaculizar e é bastante coherente co que teñen dito de que as entidades reciban canto antes os recursos que son máis que necesarios. Señor Jorquera, agradecerlle a súa posición, diría que coherente. Vostede está na oposición e igual que o fai o BNG noutras institucións onde non goberna, onde goberna, lóxicamente, pois abrazan un pouco máis a realidade e saben que hai unha realidade moito máis complexa, o cal non quere decir que non se deban de vencer resistencias, non? Pero creo que o sustancial é que somos capaces de coincidir en estar a favor do expediente, en votar a favor para apoiar as entidades sociais. Xa entendemos que é moito máis difícil decir que é para apoiar o goberno municipal, porque vostedes, lóxicamente, teñen unha competición con outro grupo que se sitúa teóricamente á esquerda do Partido Socialista e loitando por ese espacio, pois teñen os temores habituais e lóxicos de que non os vexan moi próximos ao Partido Socialista. Eu creo que son coherentes. Creo que poñer en dúbida a aplicación do 177.6 hoxe e falar de que nese artigo da Lei de Facendas Locais se refire a calamidades públicas, evidentemente, se non estamos diante dunha situación de calamidade pública coa pandemia máis importante que houve nos últimos 100 anos, que será unha calamidade pública, se isto non é unha pandemia. Se as necesidades que teñen as entidades sociais que vostedes puxeron de manifesto non fora o que traemos hoxe aquí, efectivamente, claro que o é. Vostede aludiu a outubro. Anunciamos a prórroga, anunciamos a realidade que tiñamos naquel momento. Non renunciamos en ningún momento a acordar modificacións de crédito, como non pode ser de outro xeito, e dice que pasaron 5 meses. Non sabíamos nin os ingresos que íbamos a ter como para poder resolver en novembro ou en decembro algo que non estaba, é dicir, que non se podía facer sobre unha base de certidume. E é certo que vostede preguntou no pleno de xaneiro, e como ben recoñeceu, cumplimos. Dixémoslle que na última semana de febreiro estarían, e están. O que máis chama a atención é que critiquen que se faga por urxencia. É que foi urxente. E se é urxente e se fai con urxencia, cal é o problema? Bueno, o problema, evidentemente, está sempre no regate político e tal. O pasa que eu teño que recoñecer que debatir con vostede, señor Jorquera, aínda dentro da discrepancia, pois se pode producir nun marco de normalidade. E o marco de normalidade é que vostedes fan unha serie de propostas, aínda non sendo goberno e aínda tendo unha posición absolutamente diferenciada ao Partido Socialista, formulan propostas que se convoquen as subvencións por concurrencia competitiva. Efectivamente, pois están dando pasos e hoxe mesmo a Xunta de Goberno autorizou as que teñen que ver co área de deporte, que non é un tema menor, tendo en conta que, ademais, falamos de cantidades moi relevantes. Axilizar o Presco, só teño que facerlle un matiz. Non é que foran convocados agora, como dixo na súa intervención, non, foron convocados o pasado luns. É dicir, foi cando foron convocados para unha comisión o xoves. E vostede sabe que existe un compromiso
que elevar esa comisión, tal, e coñece moitos máis detalles que eu non vou a dar aquí, o cal non impide que vostede faga a crítica que ten que facer, porque por eso nós somos gobernos e se temos dificultades noutros ámbitos técnico-administrativos para poder dispoñer de datos e de recursos, pois é un problema do goberno, non é da oposición. Evidentemente, señor Jorquera, eu o sei, vostede cumple co seu papel e é razonable. Vostede pide un compromiso. Xa lle anuncio que o compromiso do goberno é someter a consideración e a negociación de todos os grupos, dos que respetan o salón de plenos e as necesidades das entidades sociais e daqueles que tampouco o fan. De todos os grupos, a posibilidade de negociar un novo modificativo, como, por certo, vostede xa sabe que lle dixen en días pasados. É dicir, non é novo, pero quero aquí facer un compromiso público, evidentemente, de que pode haber un novo modificativo e de que milloremos, pois, a situación de algunhas entidades e que se poidan introducir melloras. Como non pode ser de outro xeito, é o que faremos. E o faremos dialogando con todos, pero non cun apriorismo. É dicir, aquí o que non pode producirse é permítanme a expresión, un vulgar ataque de cornos. É dicir, porque algún grupo, pola súa, non sei, iba a decirlle pola súa esquerda, ás veces teño dúbidas, señor Jorquera, crea que porque o Partido Socialista ten unha relación normalizada dentro da discrepancia co Bloque Nacionalista Galego, entón a partir de aí xa ven fantasmas. O goberno fala con todos os grupos, pero o que non se pode é pretender, señora alcaldesa, o que non se pode pretender traer a este pleno a unha hora da celebración do pleno, modificacións presupuestarias que non puderon ser analizadas por quen corresponde, que é a Oficina Presupuestaria, que, por certo, ten feito un informe bastante claro ao respecto. Este non é o procedimento a seguir. Por lo tanto, eu entendo que alguén traía un guión e a Marea Atlántica e o Partido Popular, se queren facer unha pinza, que é o que viñan a facer hoxe aquí, o que teñen é que retratarse e facelo públicamente. Incluso poden decidir gobernar conxuntamente, se queren. Non hai ningún problema. Moitas grazas. Última quenda de 4 minutos. Señora Faraldo. Bueno, iba a decir na miña segunda intervención, primeiro que non sei quen sale do tronco de quen, señor Laje. Eu sei onde estou. E sei o que defendo. E o que defendo o defendo nas miñas intervencións, non nas de ninguén. Iba a insistir nas nosas reticencias aos convenios nominativos que pódense convertir en unha forma de externalizar servicios públicos, precarizándoos, ademais, polas altas exigencias a baixo coste. Iba, ademais, a intentar darlle voz a algunhas activistas que nos las fixeron chegar, esas activistas en primeira liña de fogo, dese tan necesario, altruísta e xeneroso activismo no terceiro sector. Iba a decir moitas cousas, iba a trasladar ese malestar que me fan chegar, pero creo que o malestar principal hoxe aquí non se nos escapa, que é o manifestado por dous grupos políticos, dous grupos da oposición, téndose que levantar e marchar, no que pode suxerirse como un atropelo democrático, co cual non vou a decir nada máis e vou a manter a miña abstención que xa declarei na mesa informativa que tivemos previa. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, último turno. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, teñen que comprender que é difícil debatir en algúns casos con grupos que agora non están presentes. Pero en calquera caso, como se fixeron algunhas manifestacións, vou na rebatir. Se queren logo ver as actas, pois terán oportunidade, non? Pero iso sí, antes de nada, quero aclararlle ao señor Laxetuñas unha cuestión. As críticas que formulamos ao Partido Socialista non son simplemente por unha cuestión de competencia electoral, de marcarse a respeito de outro grupo ou por representar un papel. Son críticas nas que acreditamos. E na cimeira de onte temos un bo exemplo. Dado que outros grupos se posicionaron neste pleno, tamén vou non facer en nome do BNG. Creemos que é un auténtico insulto aos coruñeses, que mesmo se condicione que o acceso ferroviario ao porto exterior poda acceder a fondos europeos a un estudo de viabilidade,
o que é inviable é investir máis de 700 millóns de euros en facer un porto exterior e deixalo sin conexión ferroviaria, que se negue a representación do Goberno Central do Partido Socialista a condonar a débeda ou unha solución análoga e diga que os portos teñen que competir. E iso atentaría contra a libre competencia. Mire, o que atenta contra a posibilidade de competencia dun porto é que se financia o acceso ferroviario ao porto exterior de Castellón e non o de Coruña, que se condone a débeda do porto de Valencia e non da Coruña, e que se priorice o corredor mediterráneo e non o corredor atlántico. Eso sí que atenta contra a competencia e unha política discriminatoria por parte do Goberno Central. Por lo tanto, as nosas críticas ao Partido Socialista non son ninguna sobreactuación pola nosa banda. Iso sí, alucinamos con que o Partido Popular suscriba todas estas críticas que o BNG tamén formula, pero se esquecese de formulalas mentras gobernaba Mariano Rajoy. Ben, dito isto, e entrando en materia, o Bloque Nacionalista Galego non presentou emendas. E non presentou emendas por congruencia. Por congruencia, primeiro, coa posición que verbalizamos neste pleno e que xa lle transmitíramos ao grupo de goberno de que entendíamos que había que ir a un segundo modificativo de crédito para incorporar máis convenios e asignar máis recursos ás entidades, entre outras modificacións. Entón, en congruencia con ese plantexamento, non presentamos emendas. E en congruencia coa nosa posición en precedentes semellantes. No anterior mandato, houbo ocasións na que o proxecto de orzamentos do Goberno se presentaron a última hora emendas cruzadas por parte, naquel caso, do Partido Socialista e por parte do Partido Popular. E o BNG protestou, mesmo nunha ocasión na que non é, aínda que non é o noso estilo, decidimos ausentarnos da sesión, porque reclamamos informes técnicos, porque entendíamos que esas emendas podían afectar a créditos comprometidos e descuadrar os orzamentos. E, polo tanto, había que votar con coñecemento de causa. E eses informes técnicos non foron proporcionados. E entendíamos que eso non era serio e por iso nos ausentamos. Como me gusta ser xusto, é certo que o Goberno, no mandato anterior, o Goberno da Marea Atlántica, sí que admitiu a trámite esas emendas. Pero tamén é certo que o grupo que daba soporte a ese Goberno, a Marea Atlántica, criticou rotundamente a atitude do Grupo Socialista, do Grupo Popular, por obrar desa maneira e descuadrar os orzamentos. Pois o BNG procura ser coherente. Por iso, o BNG non presentou emendas a este modificativo orzamentario, por moito que haxa moitos aspectos que nos merecen críticas e que xa enunciei na primeira quenda da miña intervención. En calquera caso, o que se vai someter agora a votación é se se vota a favor deste expediente de modificación orzamentario ou non. Non se se vota a favor de que non se podan votar as emendas da Marea Atlántica e do Partido Popular ou non. Nos discrepamos, aínda así, aínda que non compartamos ese proceder, discrepamos que non se podan votar. E íbamos a votar a favor das emendas da Marea Atlántica. Aos do Partido Popular había algunha que nos merece matiz. Que nos merecía matices. Por lo tanto, quero deixalo claro. E alucino de que haxa grupos que se crean o ombrigo do mundo e pensen que o BNG vai supeditar a súa decisión nun asunto que trae o Goberno a pleno e o seu sentido de voto a esperar se ese grupo presente emendas e ver se as aceptamos ou non. Mire, o PP non é o centro do mundo, o BNG tiña decidido o seu sentido de voto antes de saber se o PP presentaba emendas ou non. Por lo tanto, o que alucino foi do comentario que fixo a señora Rosa Gallego, porque nós non facemos seguidismo do Partido Popular nin de ningún partido político. Moitas grazas, señor Jorquera. Pecha o debate o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Efectivamente, señor Jorquera, o que estamos a debatir aquí non é se se pode votar enmendas ou non, porque a admisión ou non a trámite dunha emenda non lle corresponde
a ningún grupo decidilo, corresponde á presidencia. Quixera dar lectura á conclusión do informe da Oficina Presupostaria a ese respecto, para que non haxa ninguna dúbida. Como conclusión, en caso de que as emendas afecten a aplicacións non propostas no expediente M/2021, se considera que no caso de considerar novas baixas de crédito como recurso de financiación deben ser informadas polos servicios. En caso de que se propoñan baixas de crédito para que afecten aos orzamentos de entidades dependentes, será necesario adecuar os seus presupostos de gasto ás correspondentes asignacións para respetar o principio de equilibrio orzamentario, debendo definirse que aplicacións de gastos de aqueles orzamentos se ven afectadas. O expediente M1 foi informado pola intervención xeral de acordo ao artículo 168.4 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, polo que as emendas, ao non estar incluídas no expediente informado, deben de ser obxecto de fiscalización. As emendas acaban de ser recibidas neste servicio, sendo un total de 16, non habendo tempo para analizalas con anterioridade ao pleno extraordinario convocado para as 10:30 de hoxe mesmo. Opinións pode haber moitas, pero a realidade é a que acabo de describir. Algo que era urxente para algúns grupos deixou de ser urxente, basicamente porque o que se quería poñer de manifesto era a capacidade de facer morder o polvo ao goberno municipal. Esa é a realidade deste pleno. Unha realidade no que cando se lle trasladou o borrador a estes grupos na semana anterior, ningún dos grupos trasladou ningunha proposta. A proposta trasladaron hoxe ás 9:30 da mañá. Evidentemente, non conxuntamente, porque hai intelixencia política suficiente non para facelo de forma conxunta, pero sí debe de quedar claro que hai unha vontade de formular unha pinza, é dicir, un pacto encuberto entre a Marea Atlántica e o Partido Popular para poñer dificultades na xestión. E iso é así, porque se houvese propostas constructivas, dende que recibiron o borrador, terían formulado esas propostas, que foron solicitadas, por certo, que foron solicitadas. Eu alégrome que a señora Gallego recoñecera en sesión plenaria que o 18 de xaneiro me pideu que se incluíran os convenios coas entidades sociales que formaron parte do Presco do 2020. Alégrome de que o fixera porque foi a condición que puxo inicial. E, polo tanto, creo que está ben sabelo. E dentro dese espírito constructivo se incorporaron, cando se podrían incorporar seguramente no Presco, pero tanto Benestar Social como a voceira do Partido Popular coincidiron en que canto antes, porque era perentorio, era urxente e era necesario. E iso foi o que se fixo. Por certo, que a señora Gallego dixo que se o Banco de Alimentos se lle baixaba, teño que aclararlle que se lle sube a asignación. Estaría ben que viran a documentación e que a estudiaran con calma. Por certo, todas as propostas que formularon os grupos, máis alá do intento de emboscada neste pleno, serán estudiadas. O que ninguén pode pensar é que por repetir moitas veces frases grandilocuentes de actitudes caciquiles e cousas polo estilo, pois eu creo que viven no síndrome do mandato anterior e non o dan superado. Non o dan superado porque viven recurrentemente falando do que lles pasou no mandato anterior. E aquí abreuse un novo tempo e eu entendo que en 20 meses de mandato, pois cada forza política fai o seu análise e seguramente o Partido Popular, que leva 3 voceiros de grupo, ten feito os seus análisis. Seguramente. E a Marea Atlántica tamén o faría, pero faltarlle o respeto ao pleno municipal cando se ten dito canto importaban as entidades sociales, canto de necesario era traer a pleno a votación desas emendas sociales, pois non é que se absteñan, é que non comparecen. Preocúpalles moito máis a emboscada que tiñan preparada que votar a favor
ou facilitar a aprobación dos convenios. Entonces, pois, bueno, eu creo que se queren xogar a estar nas Cortes Xerais, o que se teñen que presentar ás Cortes Xerais, porque señora alcaldesa, a preocupación das entidades sociais da cidade é dispoñer desos convenios. E quero rematar dando un dato que creo que non é menor e que nos debería de servir a todos para facer un pouquiño menos de demagoxia e coñecer cal é a realidade con datos concretos. Ano 2016, a entrada en vigor dos convenios foi o 23 de maio, gobernaba a Marea Atlántica. O 2017 foi o 8 de maio, gobernaba a Marea Atlántica. Só no 2018 entrou antes o 5 de febreiro. No ano 2019, que gobernaba tamén a Marea Atlántica, é dicir, o 75% do mandato do goberno anterior, entraron os convenios en vigor en maio. Concretamente, o 2019, o 7 de maio. E o ano pasado, señor Jorquera, que pactamos un orzamento, entrou en vigor o 28 de febreiro. É dicir, que este ano, cun orzamento prorrogado, entran en vigor agora. Polo tanto, todos os que veñen aquí a darlle leccións a este goberno e dicen que hai un problema de gestión, se aquí hai un problema de gestión, non me quero imaginar o problemón, non o problema de xestión, o que facían era aprobar os convenios, por certo, sin pandemia, sin problemas de ningún tipo, cunha situación de normalidade absoluta, aprobábanos case a metade de ano. Así que leccións ningunha. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Imos proceder a votación deste asunto. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas, señor Faraldo. Queda aprobado e remata aquí o pleno extraordinario. Grazas e bo día a todos.